Os comercios galegos recuperan o seu horario habitual. Tras 3 semanas pechando ás 6 da tarde, a Xunta de Galicia decidiu aliviar esta semana as restricións anti-Covid neste sector. Unha medida positiva para os empresarios, pero insuficiente. El cambio de hora está bien porque todo lo que sea volver a la normalidad, al horario habitual, pues para los clientes pues no se complican, entonces todo es bueno. Ahora, es cierto que por las tardes la gente sale mucho menos, hai muchos menos clientes e muchas menos ventas. Eu penso que onde máis se nota é a xente que vende fora, porque hai moita xente que vende aos alrededores. De feito, cando a veces veñen porque teñen que ir ao médico e tal, e veñen comprar, veñen con medo. Esto tendría que abrirse, cambiar el horario cuando abrieran el cierre perimetral. Porque la clientela que tenemos, la mayoría es de fuera. Y entonces, quieras que no, mientras no abran los perímetros, es inviable. Esta valoración esténdese a todo o territorio galego. En Vilagarcía, os comerciantes agradecen a prolongación dos seus horarios, pero aseguran que seguirán afogados ata que non se abran os peches perimetrais. O primeiro que teñan que facer é pois abrir o cerre perimetral porque a nos eso nos está ahogando, quero dicir, os nosos clientes veñen non só de Vilagarcía, sino de cidades e poblacións limítrofes, e isto nos está afectando moitísimo, moitísimo, moitísimo. Eso sería o fundamental, quero dicir, a apertura do cerre perimetral. E despois, bueno, outro tipo de medidas como pode ser algún tipo de reducción de impostos e todo isto que tamén, pois, bueno, podría facernos aliviar un pouco as cargas fiscais que temos actualmente. Aos peches perimetrais hai que sumar tamén esta situación. Coa hostalería cerrada, o ambiente nos comercios de toda Galicia diminúe. Sabemos igual que dependemos moito da hostelería, igual que el tamén da hostelería depende de nós para que o comercio estea máis dinamizado, digamos, o que en si a ciudad. Estamos contentos, pero, bueno, a xente limítase un pouquiño ao cierre de hostelería, non sale tanto. Ante esta situación, son moitos os negocios que decidiron voluntariamente adiantar os seus horarios de peche. Nosotros este mes no estamos abriendo de tarde y vamos a seguir así todo el mes de febrero, porque no compensa tampoco para la gente que hay en la calle. En principio nos quedamos hasta 7:30. Ampliamos un pouquiño máis, pero claro, non abrimos o 100% hasta que a hostelería pois este tamén un pouquiño que teña un pouco de liberdade de abrir tamén. A vindeira semana a Administración Autonómica volverá a anunciar novas medidas. Os comerciantes agardan que nesta ocasión as decisións da Xunta lles permitan revivir imaxes como esta.